Hola, moi boa tarde, que tal? Non sei, supoño que se me escoita ben. Estamos acomodadores ainda acabando o seu traballo. Os que tales de peña quedan por aquí algún sitio se queren sentarnos, quedan aquí 2 ou 3 sitios. E nada máis, bueno, darvos, por suposto, de entrada as grazas, saludarvos e daros as grazas por vir hasta aquí hoxe. Ten un mérito especial, hoxe de heroes, sair da casa, tendría que estar, o que chove, vir ata aquí, e é un auténtico placer ver que ao final este recinto da Casa da Cultura está apeigado, e iso quere decir que somos moita xente ainda que creemos que para o Carbaliño hai futuro e que queremos traballar e queremos loitar para darlle unha nova dimensión, non? Quero empezar este acto, supoño que algún dos demais maiores tamén o farán, pero é obvio que temos que ter un saúdo, un agarimo especial para os dous derradeiros, os dous alcaldes últimos que tuvo Carbaliño, o actual e o anterior, que están con un proceso de saúde o que están afrontando, e que desexamos, por suposto, a mellor das sortes para cada deles, porque máis alá da lea política, das diferencias que pode haber, pois o humano está por encima de todo. Ben, decía que é unha honra e é un orgullo tervos aquí hoxe en ser este lugar, porque hai moito do que falar. No Carbaliño non son poucos os problemas, non son poucos as circunstancias que creemos que son manifestamente mellorables, e eu creo que nos pasa un pouco a todos, que nos dá un pouco de rabia ver como outros lugares avanzan, outros lugares progresan, outros lugares se construe, e aquí pois vemos que máis ben pouco, cando vemos que outros avanzan en infraestructuras sanitarias, deportivas, culturais, aquí vemos como no centro do Concello se colga que o mantenimento da caldeira dos colexios ou que se arranxaron 20 metros que se encharcaban no parque. Para nós, creemos que é insuficiente e que hai que ser máis ambiciosos, temos que deixar de dar pasos atrás. Podería estar aquí un guanaco falando e contándonos cousas, pero hoxe non se trata de que fale eu, non se trata de que demos o noso punto de vista, que, bueno, temos foros a veces insuficientes, pero temos foros de facelo, senón que hoxe trátase de que todos esos problemas que consideramos que están aí, que están na realidade no día a día de moitos de vos, pois que sexan os propios cidadáns, os afectados, os que os comenten, os que nos digan un poquinho cal é o seu punto de vista, que ese é o fin do acto de hoxe, da reunión de hoxe, que poidamos falar e que poidamos escoitarnos uns aos outros e que poidamos opinar incluso e ver como conseguimos unha melloría importante. Hoxe vamos falar, vou anunciar os 5 temas que vamos falar, ainda que a maioría xa os coñecedes, e xa vos anuncio que a idea é máis adiante facer outros debates sobre outras cuestións, porque non son ni moito menos estas as únicas, pero agora mesmo igual son as máis urxentes, as que é máis necesario que nos movamos para tentar cambiar a dinámica, ao noso entender, negativa que se está levando e que supón un retroceso. Hoxe imos falar do derrubo da estación de autobuses, imos falar da ubicación que se pretende dar para o novo centro de saúde, imos falar da situación das emerxencias do Carbaliño, imos falar da suba da taxa do lixo, do castigo que supón para o rural sobre todo, e imos falar da liña de alta tensión de evacuación dos parques eólicos que se prevé construir, que vai atravesar o Carbaliño de punta a punta e que tamén consideramos que é algo que se podría modificar e cambiar e facer bastante mellor. Eu, sen máis, darvos, insisto, as grazas, darvos un agradecemento fondo por estar aquí e decimos que, en canto rematen as intervencións dos poñentes, das persoas que van a explicarnos cada un dos temas, abriremos un turno para que calquera de vos poida facer unha aportación, facer unha pregunta a eles ou a nós, e pecharemos con a intervención do noso presidente Pachi Vázquez para un pouquinho tentar dar un peche e falar tamén de propostas e falar de cal é a idea, neste caso, de espazo común para estes temas e outros máis que están no candelero. Insisto, nada máis, doulle paso a Erika, que é quen vai facendo a presentación dos compañeros. Moitísimas gracias e agardo que nos Bueno, boas noites a todos, por decir algo, que estamos mal día, gracias por vir aquí, porque é un esforzo. Nada, vamos a falar para non facer isto moi extenso. O primeiro punto que imos a tocar vai a ser o tema do transporte público. Vamos a falar do tema da derrube da estación de autobuses, do peche sin que se chegue a derrubar, que está aí en stand-by, mentras moitos están na rúa mollándose, e tamén da suposta intermodal, por chamarle de alguma maneira, para que ali de diante da estación de tren. E para isto, ninguén millor que unha persona que leva 36 anos encargado da estación de autobuses do Carbaliño, que xa é historia do Carbaliño, fillo dun histórico do Carbaliño que é Palillo, e ele é Emilio Fernández Pintos Milín.
poquito nervioso porque yo no estoy acostumbrado a estos reales. Bueno, una verdadera pena lo que nos está pasando en este pueblo con el tema de la estación de autobuses. Empezamos allí en el 89, dando siempre muchísimo servicio en todos los temas, porque teníamos una cafetería, teníamos unos aseos, la gente estaba a cobijo y de repente nos quedamos sin nada. Llevamos con este rollo 5 años y no se hizo nada. A nosotros nos vendieron que iban a hacer una intermodal, nombre precioso, intermodal, y nos pusieron una marquesina ahí que es una auténtica pena. Yo cada vez que paso por allí veo a la gente esperando el autobús, yo digo, esto no puede ser. 5 años engañándolos completamente. Cuando se pudo haber hecho algo más. Tenemos el local que había donde estaba la protección, se podía haber hecho algo. Coger todo el edificio, que también no lo vendieron, que se iba a coger el edificio completo. La sala de espera, los baños, una oficina, se hablaba con una empresa de paquetería. No se hizo nada. En 5 años tenemos allí una oficina, que según parece que sí, y el resto, nada. Una marquesina, y ahora estamos utilizando el auditorio como si fuera una parada. Es que esto es vergonzoso. No puede ser. Tenemos que oponernos, no se puede tirar la estación. Yo ahora envidio a pueblos como tenemos ahí Rivadavia, Allariz, Benín, con unas instalaciones, pueblos más pequeños que nosotros. Tenemos 15.000 habitantes, es lo que queremos para este pueblo. Yo considero que vamos mal. Perdimos servicios para todos los lados. No tenemos ni un servicio para Vigo. Antes teníamos 2 servicios idas, 2 vueltas. Lo sacaron, aquí nadie dijo nada. Servicio para Santiago, capital de Galicia. Antes teníamos uno, no era mucho, pero teníamos uno a primera hora de la mañana que regresábamos a la tarde. Ahora no tenemos nada. Orense, bueno, vamos teniendo un poquito, pero bueno, los fines de semana, la gente que tiene que ir a Orense, nada. Esto va de Guatemala a Guatepeor, eso lo decía mi padre. Esto vamos en capa caída. Necesitamos hacer fuerza, no puede ser. La estación de autobuses no se puede tirar. Se tirará cuando tengamos algo. Ahora mismo la tenemos cerrada. O sea, la gente bajándose a la calle. Esto no puede ser, señores. Esto tienen que tomar nota. Nos engañamos desde un principio. Ya tuvimos 3 o 4 reuniones y no sacamos nada. La última fue el 14 de noviembre. Y nada, que no la Xunta que no quería. La Xunta le colocó eso como una estación intermodal. Intermodal, eso no es nada. Yo, de verdad, estoy completamente decepcionado. El local de la estación de autobuses es cercano a los 3.000 metros cuadrados. Ahí se podía hacer una casa de cultura que tanto nos están vendiendo. Hay sitio, unas pistas deportivas. Podríamos poner oficinas para... oficina de turismo mismo. ¿Por qué no? Si toda la gente va a la estación y podemos funcionar como estación de autobuses. Hay sitio para todo. Hay que acondicionar y hay sitio para todo. Se gastaron 180, 190.000 euros ahí. Eso no se lo cree ni rico. Si esos 180, 190 los ubicaran, nos los dieran en la estación, ya podríamos hacer algo. Pero nada. Señores, no sé. Tengo aquí unos papelitos que no lo voy a leer, porque esto lo dejo cualquiera. Esto no hay nada que hacer. Hay que oponerse completamente a que se tire la estación de autobuses. Y si no, que nos hagan una estación de autobuses. O que utilicen todo lo que es todo el local de Renfe, que total está... Y no tenemos casi ni trenes, pues por lo menos utilizar, hacer ese intermodal. Una vergüenza, es una auténtica vergüenza. Yo, de verdad, el otro día, bueno, a mí me despidieron, ¿no? Pues la empresa, con toda la razón del mundo, se acabó la concesión, el empleado se va a la calle. Bueno, hasta ahí está. Yo aún así estoy viendo a abogados sindicalistas, no se lo creen, en Orense, en el parque de San Lázaro, me dijeron, a ti te están engañando, macho. ¿Cómo van a cerrar una estación de autobuses en Carballiño cuando se mueren cerca de 10.000 personas? Cerca de 10.000 personas. Pasan más, entre entradas y salidas, más de 1.500 autobuses al mes. Pero son datos que están ahí, esos datos. Porque están esos datos ahí, porque nosotros le cobramos a las empresas por los viajeros que suben, los viajeros que bajan, los autobuses que entran, los autobuses que salen. Son reales. Esos 10.000 viajeros van a quedarse en la teniente de la tierra. O sea, nada más. En la calle, delante del auditorio, buen sitio. En la calle, en la avenida de la estación, buen sitio. Los aseos. Es que no tienen ni aseos la gente. Yo me quiero imaginar cuando vienen esos viajeros de Madrid, con sus maletitas allí llegan. Pero, por favor, no puede ser. Me da vergüenza, de verdad. Me avergüenzo en ese aspecto todo lo que nos está pasando. Y nada más. Yo cualquier preguntilla, cualquier caso.
pasar a falar dun tema de seguridade, que é importante porque todos consideramos que, bueno, eso tampouco importa moito, pero cando nos toque, cando nos fai falta, e cando nos acordamos todos. Parece que, bueno, que a seguridade deste pobo, pois o Concello non lle importa moito, está disposto pois a desfacerse do Grupo Municipal de Emergencias. E para ello temos unha persona, que é José Antonio Lama Pérez, que leva 15 anos no Grupo Municipal de Emergencias e tamén foi voluntario de Protección Civil. Bueno, está involucrado en moitas cousas neste pobo e creo que é mellor que él para que nos conte como son esas mañás, esas tardes, esas noites e todo o que fan, o que desenvolven, que a veces non nos damos conta, todo o que teñen que facer. José Antonio. Buenas noches. Bueno, nada, pues xa me presento Érica, eu sou José Antonio Lama, levo no grupo de emergencias desde o ano 2010 e a verdade é que desde ese ano isto cada vez ainda se foi mantendo algo, pero levamos uns anos que isto xa é un auténtico desastre, non? Vou vos contar unha pequeniña historia para ubicarnos e para que tendades un poquinho por onde quero ir. O grupo de emergencias naceu dun antigo Grumir que empezou no ano 95 con Pachi Vázquez e o bipartito e despois no 2014 pois PP montou pois, un grupo de emergencias porque desapareceron o Grumir. Entonces en ese momento bueno, non estábamos tan mal, tiñamos medios, tiñamos algo, non había parque de bombeiros. O problema foi cando chegou o ano 2017 que foi cando apareceu o parque de bombeiros, non? Vale. Aí como xa nos denunciamos que éramos personal, pasamos o personal indefinido, pois empezamos a facer a vida imposible. Non querían, sacábamos cousas, porque xa como que estaba o parque de bombeiros, xa estaba o problema resolto. O problema resolto non se resolveu, porque había, quero dicir, o parque de bombeiros actúa en 24 concellos. Entonces, 24 concellos que están a 40 minutos a luz do Carballiño. Cando o parque de bombeiros marcha ou sale a unha intervención pois a Peroxa, Toén, Barbadás, Ortegada, Avión, o Carballiño queda desprotegido. E entón estamos nós. Pero non podemos facer o noso traballo porque non temos os medios adecuados. A roupa que temos está toda caducada, pero caducada, é dicir, roupa que é do ano 2010, 2009. Unhos traxes que duran con moito 8 anos, pois os nosos teñen 20. Entonces, pues claro, non temos medios. Outro día pasou un caso, que non sei se o viste na prensa, que foi que hubo 2 accidentes ao mesmo tempo aquí no Carballiño. O que din que nunca vai pasar, pois pasou outro día. Os bombeiros estaban nun accidente dun camión de mercancías peligrosas en Piñor e hubo un accidente de un vehículo contra un camión aquí en Godás, aquí na trinchera ao Paso Municipal. Entonces, o compañero que estaba de guardia só estaba un, porque como non queren meter personal, entonces pues só había unha persona. E o jefe do grupo chamoume e dixo, mira, Lama, onde estás? Dixe, estou na casa, estou vendo a televisión, mira, pues vai botar unha mala Marco Antonio que está solo, hai un accidente moi grave, e non hai os bombeiros que están en Piñor, vai parar rápido. Entonces, cheguei á base, vestinme, arrancamos, tardamos en chegar, desde que dieron un aviso, 13 minutos. Que estando 2 de guardia, como tiñamos que estar, mínimo, xa non digo que estuveramos 5 ni 10, pero mínimo 2, tardaríamos 5 minutos. Os bombeiros chegaron máis rápido os de Ribadavia que os do Carballiño que estaban en Piñor. Tardaron uns 15 minutos en chegar. E depois, aos 17 minutos, chegaron os de Carballiño, non? Quero dicir con isto que unha persona que está atrapada entre o ferro do coche ou con unha persona que está vendo a ler a casa ou atrapada dentro da casa, esos 15 minutos, 13, 10, 5, fanse eternos. Hai xente que, como a mí, hai aquí algún voluntario máis que tuvo a ocasión de ver e actuar en alguna intervención destas e sabe o que se sufre e o que se pasa. Non é bonito chegar ao sitio tarde, mal e sen equipamento. Porque se eu teño que entrar a rescatar a calquera de vos, o meu compañero vai nos ter que rescatar a mí
e a persona que está dentro da casa, se non queda tamén, porque non temos números. Levamos exigindo medios desde fai moitos anos. Mesas de negociación. Levamos exigindo que nos den a roupa que necesitamos. Non estamos pedindo nada que nos sea de outro mundo. Simplemente estamos pedindo a roupa para traballar. Que é raro, ¿eh? Que a xente pida roupa para traballar. Non, é raro. Pero bueno, neste concello sí. Neste concello pedir roupa para traballar é raro. 6.000 euros, 2 vestirnos. Con todo. 6.000 euros por persona. Unha roupa que dura 8 anos. Penso que tampouco é un gasto tan grande. Penso, non o sei. Se eso é o que vale unha persona unha vida, pois 6.000 euros tampouco é moito. A verdade é que está regalado vivir. Pero bueno, non vamos ir por aí. Entón, claro, este ano tamén sufrimos o que temos. Mira, vamos contar o que temos. Porque acabo antes que contando o que non temos. Temos un camión a medias. E nada máis. Un camión a medias. Porque un camión que doume fora, un camión que non se arregla a porta do garaxe e non se pode meter dentro. Outro día, cando foi o accidente dos rapaces que caeu no puente do San Benito do Marañón, hubo que esperar 15 minutos para que o camión se descongelara, que fixera aire e que se pudera arrancar con ele. Por non arreglar unha porta que costa 3.000 euros. É máis importante. Eu non estou en contra das festas, que quede claro que non estou en contra das festas, pero a mellor, en vez de tanta festa, había que mirar un poquinho pola seguridade do vecino do pueblo. E bueno, podía botar aquí horas e horas contándovos máis ou menos como está a situación, pero bueno, creo que hai outra xente que ten que falar tamén. Está o día malo, a xente que irá ir para casa e meterse ao lado da estufa. Entón, nada, moitas gracias por vir e por escoitarme, e foi un placer estar aquí explicándoos un poquinho. Estamos afectando a todos, pero a uns máis todavía, que é a subida desorbitada do lixo, da tasa do lixo, que non entendemos por que esta subida, porque cambien do Concello a Diputación a recadación, e que no caso do rural aumentou máis dun 200% nun recibo. Entón, desto vai nos a falar Manolo Nogueira Pérez, que é licenciado en Psicología Social e graduado en Ciencias Criminalísticas e do Orden Público, e ten un máster en Estudios de Dereito Financiero e Tributario. Gracias, Manolo. Boa tarde a todos e a todas. O primeiro agradecer a invitación por este espazo común para falar deste tema que de primeira mão nos afecta a todos, evidentemente. O Concello do Carballiño privatiza hasta o que xa está privatizado. E iso é algo que o está morrendo. Co tema do lixo, nos puxeron agora unha tarifa plana de 80 euros. En algúns sitios, sobre todo nas parroquias, se pagaba menos, se estaba pagando, pois, neste caso, falamos de dúas facturas, cada unha semestralmente, que podría variar entre os 20 e pico euros a 50 aquí no casco urbano. Resulta que nos famos regalo, o grupo de goberno bipartido, de pagar 4 facturas, e nos mandan meten trimestral para que parezca que pagamos menos, cando non é así, de 20 euros. É dicir, pasamos a pagar 80 euros anualmente por un servicio que ahora, xa a colmo de males, hasta a propia recaudación se lle ten que entregar, se lle entrega a Diputación. Explicacións desta situación, porque é totalmente incomprensible. É dicir, tal como se presta o servicio, tal como están os tempos, que teñamos que pagar máis por un servicio que a todos os ollos é bastante deficiente, pois non se comprende. Eu vi o pleno do mes de setembro, o pleno ordinario, no cual daban explicacións, non? É dicir, uns botaban a culpa á Unión Europea, outros a Pedro Sánchez, que, bueno, ninguén aclarou nada. Entonces, para ver a realidade, temos que ver o contexto, non? Como se creou esta situación. É dicir, como desde unha directiva europea se aproba unha lei estatal, esta lei estatal leva nun artículo, no artículo 11.3,
que se teñen que crear a ordenanza fiscal que cubra perfectamente o servicio, que non sea deficitario e que se lle cargue os concellos. Este artículo que ven na lei 7/2022 entra en vigor 3 anos despois da súa aprobación, é dicir, en abril. A lei obliga, os concellos teñen certas obligacións. Pedro Sánchez di que lo manda Europa. Bueno, se lemos a directiva europea, ten 40 artículos, 37. E hai que saber que as directivas europeas comprometen con respecto ao resultado, pero non con respecto aos medios para chegar a ese resultado. Entón, Europa sí nos castiga porque hai que chegar a un mínimo de 60% de reciclaxe para o ano 2030. España tiña os pasos que non tiña cumplido e, bueno, evidentemente, fai certas recomendacións para chegar a un objetivo. Que pasa? Bueno, no Congreso e no Senado se aproba esta lei en base á directiva europea. Nin PP nin PSOE modifican este artículo, cando a directiva europea di que se poden tomar outras medidas e fai recomendacións. Non di que se castiga os concellos e, en este caso, os veciños pagando este incremento. Bueno, no Congreso apróbase, sabemos que, bueno, ten maioría o PSOE cos seus socios, pero que despois no Senado tamén se aproba. E inda que se presentan varias emendas, ninguna toca este artículo. O artículo sigue para diante, apróbase a lei. Eu entendo que no Concello non quixesen os responsables desta situación e que deciden, vamos a dar a Diputación. A Diputación quita a súa ordenanza fiscal, neste caso, e resulta que a súa ordenanza é tarifa plana para todos, 80 euros o ano. Pero claro, despois se nos vamos ler tanto a lei no seu punto, artículo 11.4, se di que hai bonificacións. A ordenanza provincial colle dúas na máis. A unha excepción cando se fai reciclaxe en composteiros, moi ben por rural, pero imaginadvos un composteiro nunha comunidade de veciños. Imaginadvos, era onde pomos. E despois, facer dúas visitas ao punto limpo para levar material. E que non ten coche, como fai? Que excepción se pone? Resulta que tanto a directiva europea como a lei estatal recollen dúas bonificacións máis, que neste caso a Diputación non lle interesa. Entón, xa estamos falando de que esta ordenanza fiscal pois pode ser xa non conforme a lei. Entón, esta é a situación. O Concello do Carballiño lava as mãos e dámoslle a luz menor. A xestión, neste caso, o cobro dun servicio que é moi eficiente. Isto non nos explicaron nunca no pleno. É dicir, poden botarlle a culpa a uns a outros, pero a situación é que o pleno dalle todas as competencias, en este caso, a luz menor, ao PP, o partido máis transparente que temos en España. Esa é a realidade. Que podemos facer nós a parte de pagar? A ordenanza fiscal ten que reunirse por requisitos recollidos na lei de bases, tamén na lei de facendas locales e no Real Decreto 2568/1986. Como non nos reúne, é unha interpretación que eu fago, o mellor é pagar e despois, antes dun mes, presentar unha reclamación antes de que se acabe a vía administrativa e teñamos que ir ao xulgado. Que vai pasar con isto? Que pasou coas plusvalías? Acórdamos, no 2022 que houve que rectificar, o goberno tuvo que rectificar porque eran ilegales, tuveron que ir ao Constitucional. Con isto vai camiño de ser o mismo. Por qué? Porque non se lle pode cargar aos veciños de ningún concello a mala xestión dos nosos alcaldes, e moito menos a xestión estatal. Entonces, esta é a situación que temos, é jodida. O dito, habrá que pagar e presentar reclamacións antes de ter que ir a vía judicial. E é un panorama desolador, pero estas son as opcións que collen os que nos gobernan actualmente no Concello do Carballiño. Por a miña parte nada máis, moitas gracias. No seguinte punto, vamos a falar de outro tema tamén importante
importantísimo que nos vai afectar a todos, pero, como sempre, tamén moito máis o rural, que sempre é o gran perxudicado. Falamos da liña de alta tensión que atravesa o concello de punta a punta e que, bueno, atravesa terrenos moi preto das casas e moi preto dos veciños. Entón, temos varias preguntas, como cales son os perxuicios que pode levar a cabo esta liña de alta tensión preto dos cidadáns ou se hai alternativas. E para iso temos a Pablo Fernández Somoza, que é doutor en ecosistemas terrestres, usos sostibles e aplicacións ambientais, que leva exercendo 20 anos de xeógrafo especialista en conectividade ecolóxica e que, bueno, ademais tamén secretario da Asociación de Veciños de Badernás, que igual nos pode aclarar algo con todo este currículum. Muchas gracias. Boas noites e gracias por convidarme a falar deste tema. Vale. Bueno, antes de nada, quero dicir que Galicia produce un 46% de enerxía renovable, que é moito maior, é o doble que o que produce España. España produce un 20% e cumple perfectamente de sobra cos obxectivos da Unión Europea, que é un 20%. Con ese contexto, estamos aquí na comarca do Carballiño. Estamos afectados por o proxecto, un proxecto macroproxecto, son 5 parques eólicos, que se sitúanse unha parte na Serra da Martiñá e Montes de Testeiro, de aí baixa unha liña, que é a liña 1, que vai da estación eléctrica de Carqueixa a súa estación de Agromontosas. Aí se une, en esa subestación se une con outra liña que ven dos montes da Serra do Suído e dos montes dos Testeiros, nesa divisoria de aguas que separa as aguas que verten na Confederación Hidrográfica do Miño-Sil das aguas de aguas de Galicia. Nesa zona van por parques eólicos, non? Este proxecto son 5 sociedades intermedias, pertence a Drita Green Partner, que ten a súa sede en Valladolid. Está ligada a Incosa, que é unha enxeñería medioambiental, que na cara as participacións son de fondos de inversión dunha empresa de Holanda, que é un fondo de inversión Waterland. Polo que vemos que o interese xeral aí xa non sei, sabes? Xa non sei onde está. Cando temos unha comarca na situación actual que está moi afectada polos parques eólicos. Partindo desde toda a divisoria de aguas da comarca está afectada prácticamente. Partindo desde a serra de Avión, temos parques eólicos por todas partes, parques eólicos de Avión, de Fontes do Avia, temos diferentes parques eólicos, por exemplo, o de Uxo, Parque do Uxo, Parque do Paraño Oeste, despois tamén ali a serra do Parque da Serra do Cando, despois xa temos Montes de Testeiro, temos máis parques eólicos, logo temos parques eólicos no Irixo, tamén temos parques eólicos na Serra da Madalena, en fin, estamos cheos de parques eólicos de generadores por todas partes. E agora nos queren meter 5 parques eólicos novos, claro. Que pasa? Que estes parques eólicos, as torres, os aeroxeneradores, teñen unha afectación moi grande ás aguas das montañas, onde están ubicados estes aeroxeneradores, pois ejercen un servicio ambiental moi grande a toda a comarca e xa non só a Galicia, e a Galicia entera. E nesa zona, cabeceira de grandes ríos, están grandes manantiales. Esos parques eólicos, esos aerogeneradores, esas palas, están feitas por plásticos moi duros e levan unhas pinturas moi fortes, unhas pinturas químicamente moi agresivas. Entonces, ao estar situado nunha zona de chuvias, que é das zonas que máis chove de todo Galicia, a erosión que fai a precipitación sobre esas palas eólicas, pois ten generado numerosos problemas de microplásticos,
problemas microplásticos que van aos manantiales, os estados dos manantiales quedan afectados os manantiales, o servicio que temos de agua, tal. E despois nanopartículas, hai un efecto das nanopartículas aí que afecta e genera nanoplásticos, que eso xa son máis pequenos que os microplásticos, están mezclados ca química da erosión das palas estas. Que pasa? Que toda esa agua é unha fonte de contaminación constante. O ter unhas cuncas cheas de eólicos é unha fonte de contaminación constante. De feito, na zona de Asturias, na zona de Cantabria, pois se ten detectado, pois, máis de, onde están involucrados os parques eólicos, en Cantabria, máis de 300 covas afectadas. Que pasa? Que ao chover, a agua entra nesas turbinas grandes e molla totalmente mezclase cos aceites, mezclase cos aceites e despois filtrase a terra e contamina os diferentes fluxos, que van aos diferentes acuíferos. Entón, temos 3 contaminacións aí. Entón, iso é a afectación á agua. Dicimos que para que haiga línea de alta tensión ten que haber parques eólicos, porque estes parques eólicos necesitan a línea de alta tensión. A línea de alta tensión non é unha línea que afecta que distribuye enerxía á población. É unha línea que evacúa a enerxía desos parques eólicos. O lógico é que fora por zonas de piñeiros, montes de piñeiros e que non afectara a población. Pero non, atravesa o noso concello, son 2 líneas que nos atravesan. Unha, a liña esa que dicemos que desde Carqueixa a Agroventos, esa que entra por a parroquia de Soane, entra moi pegada aos pueblos, vai por Mudelos e vai por Madarnás. No caso de Madarnás, basicamente afecta o noso patrimonio cultural, afecta o Castro da Barreira, afecta as grobas, e logo ten unha afectación moi grande porque está a menos de 100 metros de viviendas, e logo de onde temos o local social, onde facemos os nosos magostos, facemos os nosos asolás, facemos as nosas festas ali. E despois está a iglesia, que todos os domingos, é unha zona que vai xente, vai bastante xente, bastante habitada. Que pasa? Hai un problema que a línea de alta tensión. Hai estudios de Inglaterra, estudios con máis de 9.000 muestras de persoas que participaron nese estudio, que dicía que as conclusións deses estudios son que en un umbral, a xente que vive dentro dun umbral de 600 metros en torno a esa línea de alta tensión, teñen un 69% máis de probabilidades de desarrollar, sobre todo os nenos, leucemias infantiles. Non é unha broma, está afectando directamente a sanidade. Claro, despois hai o ruido constante, invito vos a que vayades a unha línea de alta tensión e escoitedes ese zumbido aí constantemente. É bastante desagradable. Ben, despois, que máis? Despois, a nivel económico, pois, todo por onde vai esa línea de tensión, todas as fincas perden valor económico. Logo, despois, tamén, a finca, vale, te expropian unha parte, pero tú tens que pagar o IBI tamén, vamos a ver. No fondo, teño máis cosas, pero non sei, me podía seguir enrollando, pero vamos acordando, non? Claro, o tema é que non é que estemos en contra dos aerogeneradores ni energía eólica, pero sí estamos en contra de que nos contaminen os nosos recursos, as nosas aguas, que nos afecten directamente as nosas saúde. Entonces eu creo que xa hai unha produción moi abundante de enerxía, entonces é necesario que non sigamos por aí, tal. Que máis? Tamén nós fixemos alegacións, agora no futuro estamos pendientes de que nos conteste a empresa, en función, estamos pendientes de eso, basicamente, a ver hacia onde vai o camiño. Nada, gracias, moitas gracias.
Quedou para o final o tema non menos importante que é a sanidade. Quero explicar, porque coincidía un pouco mellor que fora despois do tema da estación de autobuses, xa que este Concello se empeñou en relacionalo, pero estaba agardando porque quería nos vir a falar delo Eduardo Rodríguez González, que é técnico de ambulancias, e xusto hoxe estaba de garda e estaba pendiente de que poidera chegar, pero tuvo unha emerxencia, co cual non pudo chegar. Isto é o que teñen as emerxencias. Entonces, dime por aquí que me toca a mí, como enfermeira, coñecedora un pouco do tema do servicio sanitario, que tamén vou me presentar eu tamén, xa que a todos presentes, eu tamén xa levo 20 anos na profesión, xa din tumbos por casi todos os centros de saúde da provincia e coñezo moi ben o Hospital de Ourense e quero comentaros un pouquinho por que non estamos de acordo que se instale na estación de autobuses. Primeiro porque xa non é lóxico ter unha estación, un centro de saúde nun lugar donde se inunda de merda todos os días. Hoxe seguro que saliron as ratas todas e todas as toallitas e todo. Sin darlle solución a este problema previo xa non ten sentido algún. O ano pasado, pola parte de atrás, que está pegado ao río, barreuse da carretera. Tardaron moitísimo tempo e zona toda de abaixo. O sea, é unha zona que se non é inundable, pouco lle falta. É unha calle que cada día está moitísimo máis atascada, pero máis importante de todo, como se pode poñer un centro de saúde na outra punta de onde tes un helipuerto. As emerxencias son emerxencias, quere dicir que en 5 minutos tes que estar xa na autovía, non intentando atravesar o pueblo todo pola 25 de xulio, que che leva desde a Avenida do Bañario 7 a 10 minutos, dependendo como este o tráfico, por moito que sonen as sirenas, e se tes que ir ao aeropuerto, tes que desplazarte ao aeropuerto, coller os médicos ali, vir a buscar ao enfermo, levar ao centro de saúde e despois volver a trasladar ao helipuerto. É que non é lóxico. Primeiro construímos unhas cousas e despois, en vez de intentar xuntalo todo, pois esparcímolo por aí para que sea o máis dificultoso posible. Todo o mundo, non moita xente tenga a desgracia de haber sufrido que alguén se tope mal na casa e que parecen esos 5 minutos eternos. Imaginadvos se ademais teñen que desplazarse dun lugar a outro para coller os médicos. Despois, moitísimos problemas de mobilidade. É un sitio que está nunha zona baixa do Carballiño, todas as costas supostas arriba, para sillas de rodas, para carritos de revés, para persoas con dificultade de mobilidade. E xa sin falar de que todos os centros de saúde e hospitais que se están construindo actualmente é en horizontal e ten unha explicación. Ten unha explicación arquitectónica e por temas de saúde. Mais ben ten tres. Unha é a mobilidade. É dificilísimo, ainda estamos sufrindo agora no Hospital de Ourense que veña a facer plantas para arriba e a poñelos unhos detrás de outros. Hai algúns pacientes no Hospital de Ourense, para que vos fagades unha idea, que recorren 1 kilómetro dende a súa habitación hasta poderse sacar unha radiografía e collen para elo, aparte de un montón de pasillos, 2 ascensores diferentes. Imaginadevos o ben que está isto por estar en altura. Se estuvera todo en llano, sería unha distribución moitísimo máis fácil. Aparte de que os ascensores, habitualmente, se non están estropeados están estropeados 2. Co cual, os mantementos e o custo é moitísimo máis alto para ter unha seguridade neles. Os ascensores tamén son sitios, lugares pechados, onde se acumulan os microorganismos, co cual, no inverno, non sei se vos acordades no COVID, que todos dicíamos, os ascensores o peor sitio para poder meterse. Pois, cando estemos todos enfermos, todos a subir e a baixar no ascensor do centro de saúde. E xa non digamos por seguridade. Por tema de seguridade, seguramente Lama me pode dicir mellor que a mí, que en caso de que haxa un incendio e haxa que evacuar enfermos, persoas con dificultade de mobilidade, non é o mismo facelo nunha planta llana que en un edificio de 4 plantas, con persoas enfermas, dificultade de mobilidade, ou mellor persoas en urxencias, nenos pequenos, bebés atendéndose, etc. E todo isto sin ter absolutamente ninguna planificación no tema urbanístico. Inda fai 15 días topei a Policía Municipal medindo ali, porque estaban medindo ancho de calle a ver como iban a planificar os aparcamentos. Esos aparcamentos que en principio iban ser 100 e agora xa só van ser 40. 40 son os que utiliza o persoal para aparcar todos os días. Só tedes que ir a ver os días de analíticas como está todo eso. Entonces, por eso, porque queremos un centro de saúde
que sea funcional, práctico para todos, que, sobre todo, que poida salvar vidas en casos de emerxencia, xa que nos van a mellorar o PAC, que poida salvar vidas en casos de emerxencia. Pois que sea un centro de saúde que poda ser para dentro de 40, 50 anos, que é o que nos vai durar, o que nos durou este, e non nos van a facer outro. Que o fagan como Dios manda, porque, como decía unha persona sabia que coñezo eu, decíame, as forras tiran casas. Pois neste caso, que non nos pase eso que estamos falando de salud. Vale? Vou dar paso a Pachi, Adolfo, perdón, é verdade, eu queria dar paso a Pachi que nos dé as solucións que o que queremos todos, que nos dé as solucións, pero antes temos un turbo de intervencións que vai a moderar Adolfo, vale, preguntades todo o que queirades e o que queirades comentar. A mí non me den ni Bueno, pues entonces, perdonade, agora sí que xa moi rápido, porque efectivamente Erika tamén demostrou que temos presa todos, esa noite todos temos planes chulos para facer, aunque xa está recollindo na casa coa manta e a televisión. Entonces, sen máis, abrimos unha agenda para que preguntedes ou interveñades ou dedes a vosa opinión sobre as cuestións que acabamos de falar, incluso podedes, eu creo que sen ningún problema, inquirir os participantes, que eu creo que a verdade é que foi un luxazo se escoitar a xente, grazas a todos vos, grazas pola vosa intervención. Desculpar a Eduardo, que tamén sabemos que é un home que ten moito que dicir ao respecto da ubicación do centro de saúde como un profesional que se move nunha ambulancia todos os días. Ninguén mellor que a él para explicarnos o que, bueno, moi ben tamén nos acaba de explicar Erika. Sen máis, pois por aí, se tedes alguna pregunta, insisto. Eu tenho Adiante, Manolo. É unha pregunta que a teño feito xa na tertulia tamén, e, bueno, evidentemente nunca teño contestación, entón vos tal vez que tedes máis información que a min, o estar no Concello, inda que sei que a limitación é ver un pouco máis, non pasa nada. Nada, mira, a pregunta é... En teoría había un inalámbrico, pero... Nada, había. Vale. Eu sabía que había. nada, a pregunta é, bueno, eu son casi 3 segundos. Compre que funcione. Sí, nada, me vergo un pouco máis. A pregunta é doada, é dicir, tal como están, van ter que xestionar os que están agora. Sabimos o que tardaron en facer unha modificación puntual do peixón. Imos a tempo se hai que botar atrás todo isto, e me refiro máis que nada por non perder a financiación europea, porque estes proxectos das construcción e remodelación do centro de saúde tiñan plantexadas nos fondos FEDER 2021-2027. Inda que a Comisión ampliou o plazo acababa para presentar os proxectos, ainda non acabou en xuño de 2026, amplíase hasta xuño de 2029, xestionando esta xente que van nos padecer hasta 2027, íamos a tempo de botar atrás, non perder a financiación europea e despois que o Concello se comprometese ou a desenrolar algún área do peixón ou a entrar a unha operación crediticia para comprar terrenos que non teñen. Esa é a miña dúda. Ben, eu digo sí, sei que na intervención que vai facer Pachi leva ese tema, é unha pregunta moi acaída, porque efectivamente nós é unha das preocupacións que tiñamos e, lógicamente, non somos temerarios, é dicir, se nos o Carballo pode perder e non hai arranxo, pois non estaremos con este debate. Entón, como digo, despois Pachi dará máis datos e máis detalles ao respecto, pero sí, efectivamente, por eso estamos aquí debatendo ao respecto. Alguna preguntiña máis por aí que teñades? Sí, Roberto? Me das o micro porque o gobierno... Sí, a ver. En teoría quedou funcionando, pero... O non nos queremos entender? Bueno, aí Sí, funciona. A ver, quería preguntar ao señor Lama, porque, a ver, a miña hora, xa co que falou, teño medo. Teño medo porque, o sea, nunha situación de emergencia, de que o millor hai un accidente dun coche nunha casa está ardendo ou demais, pois que vai suceder. Entón, respecto a eso, queria preguntar de que eu a través escoitei, a través dos medios, o sea, escoitei e vin que había destido unhas reunións, creo que co concelleiro de seguridade ou algo así. Entón, quería saber se o tema é un tema económico, de non vos dotar da equipación necesaria para realizar o vosso traballo, ou se é un tema de competencias,
porque fai tempo atrás o señor alcalde comunicou que había un remanente de 300.000 euros, entonces, pois, para que se fixen esos cargos. Hola, non sei quen foi o que fixo a pregunta. Vale. Pois mira, tivemos mesa de negociación, dúas. Non acordaron nada, non arreglamos nada. Levamos luchando por unha mesa de negociación anos, máis ou menos sobre 2. No que nos sentemos e faremos. Non. Hubo unha mesa de negociación fai uns meses que falouse da productividade e nada máis. Do noso non. Non sei se teñen permanente ou non. Eu sei que din que teñen 800.000 euros de permanente e non son capaces de gastar 50.000. Só que manían, non o sei. Ou subiu, non o sei. Eu sei que falamos con eles, de feito outro día falamos co concejal para comprar roupa, quedou así. Temos un camión averiado, leva sin arreglar do verao, desde antes do verao. O que temos ahora tamén dá problemas. Temos unha porta que non nos arreglan. Fixeron un presupuesto, para aceptar un presupuesto para arreglar a porta, e ainda a día de hoxe non o firmaron. E levamos con este presupuesto, pois creo que 2 meses. Estamos así. Non sei o que pasa. Non se podo dicir é culpa nosa, teñemos manía, non nos queren. Eu sei que, de boa fe, que se fora por o alcalde, estaríamos na calle, seino porque é a intención que teño. De feito, estamos 7 compañeiros, 7 e medio, porque temos unha compañera que está a media xornada por conciliación. Xa me dirás que podemos facer con 7 compañeiros, e que non facemos nada. Pedimoslle que meteran xente, salimos moi caros. Salimos ao Concello en 200 e pico mil euros, casi 300.000. Pagos o Concello solos, entendo, porque non se moven. Só é cuestión de cambiar un papeliño na xunta, no 112, e que poña Grupo Municipal de Emergencias. E temos subvencións, camións, roupa. E a xunta dedicar os ellos por nós, pero non o fan. Entón, esa pregunta que ti acabas de facer, facémola nós todos os días. De chegar a un sitio, a verdade é que podesme caer a lágrimas porque é complicado cando chegas a algún sitio e te ves impotente porque non das feito as cousas. Non tes roupa para entrar, non tes roupa para traballar, non tes medios. Entón, pois, ao final de contas, quedaste como ten unha niña, non nos queren. Eu penso que non sei. Ben, non sei se hai alguna pregunta máis por aí, se queda alguna... Sí, por favor. Bueno, eu vivo na... Perdón, aquí, vale. Eu vivo na vertiente do Carrer, dun pueblo que se chama o Barón. E bueno, eu vivo aquí porque xa hai unha cousa que non se pode ser. Eu estou de acordo que o Carballiño necesita tirar as súas aguas residuales a un sitio. Bueno, sí, pero é que hai depuradoras e non se están usando. Porque aí, cando se usaron, que foi o ano, foi o primeiro ano que se usaron ben, o suelo do río cambiou de ter lodo a ter area. E incluso serían alevis de peixes, non? Entonces, eu tamén quixera saber que se vai facer con eso, non? Bueno, creo que esta pregunta que na mellor pode responder é unha persoa que temos aquí que foi durante 10 anos alcalde do Carballiño, foi conselleiro de Medio Ambiente, foi candidato a Xunta de Galicia, foi un montón de cousas, pero sobre todo creo que todos os presentes nos lembramos como sen ninguna dúbida, ata os máis acérrimos enemigos se ven obligados a recoñecelo como o mellor alcalde da historia do Carballiño. É unha persoa que xa transformou o Carballiño unha vez e eu conto un segredo aquí en Coñaza. Agardamos que volva a facer produtos de despacho, por favor.
Bueno, moitas gracias, Adolfo, moitas gracias a todas e a todos. Que importante esta reunión, verdad? Unha reunión que parece tan fácil escoitar a xente, deixar falar a xente, recibilos e que digan, bueno, pois a ver, donde está escrito que unha vez que te elixen como alcalde ou como concelleiro, serve Dios, xa non tens que escoitar a nadie nem falar con nadie. Así nos vai. Así nos vai. Eu reivindico un concepto novo a entender a política porque xa funcionou no Carballiño. Hubo un Consello de Participación Ciudadana donde a xente viña, as asociacións, os colectivos, nos reuníamos con eles, daban caña, chegamos a pactar con eles que o plan de obras se negociaba co Consello de Participación, cuidado, e tíamos maioría absoluta. Pero cada obra que se facía, unha parroquia, outra parroquia, decía xe, non, pois vamos a poñernos de acordo. Este ano facemos esta, e o ano que ven a outra. E aguantaban, entendían e esperaban. Que está pasando no Carballiño? Bueno, xa premonitorio biches a calle principal do Carballiño, Calvo Sotelo, leva unha semana sin luz. Non é que hoxe non hai luz, leva unha semana sin luz. Pero eu aquí, cando estaba escoitando os compañeiros, Manolo, moitísimas gracias, Pablo, Emilio, Lama, pero que podíamos falar de outros 20 temas, porque o servicio de axuda a domicilio ibas a arreglar en marzo e ainda están sin arreglar, porque o contrato da auga ibas a arreglar en marzo e ainda está sin arreglar, porque o parque municipal estaba sin arreglar e era mellor que deixaron sin arreglar, porque meteron a motoserra e se non nos para as demandas dos grupos municipales do Venega e nós, xa a ver como arreglaba aquilo. Dixeron os da Diputación que eles podaban moi ben. Non, xa, isto non é un bosta. Este é o Parque Municipal do Carballiño, o máis importante que temos é un arboreto de 40 hectáreas que non a ten nada. Pero podemos seguir. Espiñedo, ayer vin xugar o Celta, co San Andreu e vexo o que televisan. Que envidia. Un campo, unha iluminación, unhas gradas. Cando televisan o Carballiño, negro, oscuridade, chuvia. Cando ven a xente de fora, que é un gran negocio po Carballiño, este Club Deportivo Arenteiro, que nos estaba dando moitas alegrías, espero que siga dando, porque non é afición, é un negocio po Carballiño. Vale máis a publicidade que fai o Arenteiro na tele en toda España que todo o que podamos gastar. Digo Arenteiro, digo Penacoretoira, as aceras de Partovia, o pabellón deportivo, as zonas de pádel, a piscina climatizada, o bañiño de arcos, as axudas para libros. Onde está todo? A ver, salí da calle e xa he mirado unha cousa. Vas a Ourense, vas a Lalín, vai onde queiras, obras. Non podes entrar por aquí no Pantalón. En Carballiño non hai unha obra, unha. Non hai unha obra pública que se este facendo neste momento. Que pasa? Bueno, pois o teño que dicir claramente. Non é goberno. Non se sabe quen manda neste concello. Ou mandan todos ou non manda ninguén. Pero ti vas ao ayuntamiento, entras con un problema e sales con 3. Vas a pedir axuda para unha cousa e non saben. Non. A ver, eu que son o portavoz do grupo da oposición máis importante, eu non sei cales son as responsabilidades de cada concelleiro. A min dime, que leva isto? Non sei. Bueno, eu creo que non saben ni eles. Uns e outros non saben, esta cousa tú. Aquí están. A trincarse. Un goberno roto. Un goberno no que non se fía nadie de nadie. Fan ben. Pero un goberno antinatural, atípico. Unha cousa que dicen, pero teñen 11 concelleiros. 11. E que fan os 11 concelleiros? Pois xa vedes. Eu quero felicitar desde aquí a algúns povos. A Ribadavia, pois sí, goberno PP, me dá igual, goberne quen goberne. Ribadavia vai ter un Nadal divertido, vai ter mercados navideños, vai ter unha boa iluminación. Sabedes onde van ir a xente de Carballiño, as familias que teñen nenas e nenos? Donde van ir a pasar o Nadal? Pois van ir a Lalín, as aldeas de Lalín, van ir a Llariz, as zonas de recreo de Llariz, van ir a Ribadavia.
pero non van a quedarse no Carballiño. Non, actos de Carballiño, campeonato de fútbol sala, onde xa? E vai haber unha obra de xa, pero onde está a vitalidade? Mira, Carballiño é un pueblo potente, económicamente somos moi potentes. Acaban de dar de Ribadavia para o comercio de Ribadavia, Xunta de Galicia, 500.000 euros. O plan chamase Villas Vivas, Vilas Vivas. Nós, como decía Pablo Adán, somos Vila Morta. Si a Ribadavia lle dan 500.000 euros, que me parece moi ben, a Carballiño tocan en 1.500.000, porque eles somos 4.000 escasos e nós somos 14.000 e pico. Que pasa? Que Carballiño non está no mapa político, amigos. Carballiño, non sei que dixo Carballiño ao PP, que o PP leva 30 anos que non están cruzados. Ahora chegaron e van a gobernar, tranquilos que vai polo ben do Carballiño. Se chega a ser polo malo. Dios mío, o sea, diñeiro para o campo de fútbol de Toén, para o campo de fútbol de Boborás, para o campo de fútbol de Celle, para o campo de fútbol de Salamonde, para o campo de fútbol de Maside. Pero Carballiño cero. Pabellón polideportivo de Ribadavia, 1 millón e pico de euros. 1 millón e pico, Ribadavia. Pabellón polideportivo de Carballiño. Estamos intentando. Sabedes que a especialidade da casa é vou intentar. Por que é importante o que estamos facendo aquí? Está moi importante. Manolo e todos, moitas gracias. Por que? Porque cando ti plantexas algo de sentido común, non, eso é política. Claro que é política. O que é eso? Claro que é política. Política é o que vos vou decir agora. Hai que organizarse. Temos que mobilizar a xente. Hoxe o que falaxe de vos aquí non é só os que viñeches a tele, a radios, van novas, todo. Vamos a escoitar centos, casi miles de personas de Carballiño. E eu espero que reaccionen. E temos que mandar un mensaxe, claro. Estación de autobuses, Milín. Hai que plantarse, hai que recoller firmas, hai que dicirle unha cosa moi clara. Mira, a estación de autobuses de Carballiño non se tira e punto. E punto. Por lo menos non se tira hasta que haxa outra estación de autobuses igual un millón. Xa está. Manolo, planteaba moi ben ti. Oiga, coño que vamos quedar sin os carros. Ano 21. Aprobamos no ayuntamiento unha cosa, espado como lle dixemos, por favor, parade un pouco antes de poñer a estación de autobuses, vamos a mirar a ver si topamos outro sitio. Imposible. Pedimos un mes. Imposible, urgentísimo, ten que ser xa, no ano 21. Para que a xente o sepa. En este momento, nos orzamentos da Xunta do ano 2026, ainda van 600.000 euros para contratar o proxecto. Cuidado. Ainda hai tempo. Que non hai voluntad política. Non lle gusta a ubicación ali a nadie. O alcalde di a mí non me gusta, pero é o que hai. O PP a mí tampouco me gusta, pero é o que hai. Mas somos tontos. A Xunta dá nos 10 millóns de euros. E que nos dixo? Hai por 10 millóns de euros facer a estación de autobuses donde queirades. Claro. Eu teño que felicitar a Boborás. Se a mí me dan 10 millóns de euros, que fixo Vila García? Colleu e gastou 2 millóns de euros e colleu o millor solar de Vila García, o millor, no medio do porto e dixo, vai aí. Se a nós en Carballiño fóramos unha corporación, decimos, donde hai que gastar o diñeiro? Mas se non o temos, pedímoslo. No millor solar do Carballiño, para ter o mellor centro de salud para os próximos 50 anos. Eu creo que teño que fazer. Por lo tanto, estamos ao tempo. Si hai voluntad política, sí, pero a voluntad política como se escribe? Como a vida mesma, con presión. Con que nos teñan medo. Con que sepan que o Carballiño se move. Vedes o que está pasando hoxe aquí. Isto é moi bonito. Só ten un problema. Donde tiña que estar pasando isto que pasa aquí? No Concello. Na casa de todos. Donde nos chamaran, nos preguntaran, nos invitaran, nos escoitaran, e depois sí que hai que tomar decisións políticas que isto non. Pero que pasa? Plenos ás 9 da mañá. Para que? Para que non vaya nadie. E agradecerlle a Badal Novas e outros medios de comunicación que gracias a ele ven sus plenos na tele. E non vai vivir agochado. Por lo tanto, Milín, hai que organizarse, nós vamos a participar,
e non buscamos alternativas. Pero quen se dice eso, dice o tema do lixo. Manolo, Carballiño somos 14.000. A Unión Europea dice non podemos ir a pérdidas. Vale. Pero onde perde os cartos, Carballiño é, e me perdonan a xente que sei tamén lle quero ver, é recollendo irixo, recollendo boborás, recollendo maside, recollendo piñor e tal. Por qué? Porque non é o mesmo recoller o lixo en 10 km cuadrados que en 400 km cuadrados. Máis personal, máis gasoil, máis cameos, tal. Carballiño hai que defender os nosos cidadáns. Carballiño ten que recuperar o lixo. Cando eu fui conselleiro, mandámoslle 2 cameos. E Carballiño recollía cos traballadores do Concello, estaba isto impecable e non lle debíamos nada a nadie. Ah, non, pero ahora, aí vai. Curiosamente, Carballiño pon os cartos e o resto do Partido Popular pon os traballadores que casi todos son concelleiros do PP na comarca do Carballiño. Entón, a mí me parece moi ben que falan eles, pero que temos que defendernos somos nós. Poderíamos ir así, Pablo, a línea de alta tensión, pero quen se vai poñer a enerxía renovable? Pero unha cousa é a enerxía renovable e outra cousa é un negocio de puta madre para 4 e non vemos pasar os billetes. Vemos pasar os billetes e recibimos a radiación, a contaminación. Oiga, pois se hai que facelo xa miraremos, pero leveme usted a línea de alta tensión por onde non vive a xente. Ou en vez de ganar 100 millóns de euros cada ano, gane 80 e soterrar líneas no entorno das nosas aldeas. Ou busquen medidas de corrección medioambientales. Nós non estamos contra a enerxía eólica nin renovable, ao revés. Millor eso que energías fósiles e todo o que sea, pero non a costa dos de sempre. Eu cada vez que vexo que se reúnen en Madrid para arreglar o tema do desarrollo rural, digo, estamos jodidos. Porque en vez de ir a preguntarlle a Madarnás, ou a San Amaro, ou a Maside, como estamos os do rural, e que nos pasa, veñen 4 de Madrid e explícanos como hai que vivir na aldea. Claro, eu creo que hai que preguntarse. Mirade, en política é como unha válvula. Se empuxer de aquí, abre para ali. E se empuxer de aquí, abre para ali. Non somos os que temos que empuxar. Eu que lle pido a xente? Non lle pido a xente que nos diga, ti que pides a voto? Eu non pido que nos voten, que non ten que votar o que lle dá gana. Pero o que vos digo a todos, estou convencido, é que Carballiño quere cambio. Carballiño necesita un cambio radical nas accións políticas para que sea. E personalmente, eu creo en un cambio polo centro-esquerda, por qué? Porque, a ver, que Carballiño, o panorama é ese. Somos 17 concelleiros, 17. Pero é que dos son 6, do bloque 1 e non somos 5. O que a dereita solo son 5. Por que non hai un goberno de 11 personas que temos afinidades políticas? Bueno, porque hai outras cousas que a mí se me escapan. PP e PSOE. Digo, mira, poñémonos de acordo do tía. É como se nós non hai nada que facer, que avancen. Non pode ser. Donde está o Partido Socialista? Eu pido a xente do Partido Socialista, os militantes, os votantes, van a permitir os militantes e votantes do Partido Socialista de Carballiño que o seu partido lle dé a alcaldía ao PP no mes de maio? Vai a permitir. E depois van vir dentro do ano e medio a pedirle o voto outra vez para o Partido Socialista. Pero en que país vivimos? Señores do Partido Popular, recorreron Carballiño do punto ao cabo dicindo, voten ao Partido Popular que temos que votar este alcalde e os do PSOE. Quen te conta do alcalde do PSOE neste momento é o Partido Popular. Que van facer dentro do ano e medio? Volver a pedir o voto? Non se pode engañar a xente, nin poden estar aí. Eu quero rematar solamente dicindo unha cousa. A ver,
Eu creo que hai dous xeitos de enfocar a vida e enfocar as actitudes. Un é resignación. A mí non me gusta a resignación. Eu, cando creo nunha cousa hai que facela, pois hai que facela. Hai que poñerse. E dirá, bueno, por que teño que ser eu? Bueno, porque está así. Por que fala Pablo hoxe? Cantos afectados hai por a línea de alta tensión? Pero hai un que ven a dar a cara. 10.000 personas ao mes. Vaya dato, Emilio. 10.000 personas ao mes. Por a situación de autobuses. Que van ter frío, van ter calor, teñen que ir ao baño, teñen que tomar un café, teñen que sentarse. Pero ten que vir un, Emilio. Sempre ten que vir un. Ou canta xente vive, sabedes que Carballiño ten 63 edificios de máis de 9 alturas. Cuidado. 63 edificios de máis de 9 alturas, cando calquera escaleira, supoñendo que chegue, non pasa de 4 ou 5 alturas. É normal que un pueblo de alto riesgo, como Carballiño, dunha parte importantísima da población, vive en edificios construídos nos anos 70, de máis de 9 alturas, non teña un grupo de emerxencias perfectamente dotado, que en un momento determinado cantas veces nos pasou, hasta que entrara un sexto, un quinto, porque un día, Manolo, Lama, un día, vai haber unha desgracia descomunal. E depois, todo Dios máis a cabeza. Por lo tanto, eu que invito aos que estades aquí. Non somos un movimento político, somos un grupo de xente, un movimento social, e non sei xa nin o que somos. Pero o que sei é que lle queremos ao Carballiño. O que sei é que traballamos polo Carballiño. E o que sei é que vamos a facer todo o posible para sacar adiante este povo. E o que vos invito a vos a que sigades o exemplo destas 4 personas que hoxe estuveron con nós. Hai que dar un paso adiante. Hai que sufrir un pouco. Hai que tirar do carro, porque, a ver, a xente eu entendo, hai presións, todos temos mil problemas, pero hai que empezar. E como se empeza isto? Falándonos, escoitándonos, e poñendo os problemas encima da mesa. Hoxe fixamos 4. Nós, desde o partido, vamos a tratar de ser o escenario onde lle damos voz aos que teñen problemas, pero, sobre todo, axudar a buscar solucións. O gran problema deste povo é non, nós temos un poderío, unha potencia económica, social, territorial tremenda, pero están dormidos, están rotos, non queren saber nada, nin queren facer nada. Por lo tanto, nós o que vamos a poñer en marcha é todo un mecanismo de traballo o que vos invitamos. Tamén vos decimos a todos que non ten por que ser con nós, pero de alguna maneira hai que moverse. Os únicos que están cómodos e os únicos que non lle preocupa nada é os que iso están no goberno. Teñen maioría, son 11, me parece que sempre digo a vos, xa non me acordo, 7 ou 8 viven desto, liberados. Vas ao concello, non hai que che colla o teléfono. Vas pedir un problema, non hai que mire para ti. Por qué? Porque decidiron abandonar. Rotos, divididos, abandonados, é o seu dereito. Eu remato dicindovos que vos invito non só a que traballemos todos, cada un na súa responsabilidade, sino que transmitamos e transmitades a cultura de que un pobo ten que falar, un pobo ten que escoitarse, ten que reunirse, ten que organizarse. E depois que non xa votará a quen lle dé a gana. Pero que non vale é mandar o lixo para debaixo da alfombra. Estar quietos a esperar e depois dicir a ver que non arregla. Non, hai que, non. Teño que. Temos que. En ese temos que, espazo común, o grupo de homens e mulleres nos dicía Adolfo, son 3 cabreados. Levamos traballando 7 anos, amigos, 7 anos, cada mañá, cada tarde, cada noite. Eu calculo que vamos a seguir traballando outros 30 anos, non? Bueno, muchísimas gracias. Gracias por estar, vamos a traballar ánimo e a conseguir cambiar este problema.